Seguimos no Faladoiro hoxe na compañía dos xornalistas Xosé Antonio Perozo e Alfonso Ribeiro. Incorpórase a tertulia Luís Pérez, director de Correo Televisión. Que tal, Luís? Hola, moi ben, gracias. Somos mellor levados, Luís, que Mariló Montero e Ánguiga Ritiburu, que están estes días tan de actualidade, non? Bueno, Nós non temos eses problemas. Nunca se sabe, non? A ver, que esperemos a ver que siga así todo ben durante toda a temporada, pero mellor algún día tamén temos algún pique dese tipo. Bueno, ti deixate mandar que aquí eu son a xefa, Neste caso, o oxidado serei eu, así que xa me dou por oxidado, non? Bueno, benvido un día máis. Temos que empezar falando, por suposto, da precampaña galega, das listas electorais que imos coñecendo. Hoxe falaba José Luís Méndez Romeu, que irá, como saben, de número 2 pola provincia da Coruña, polo PSDG. Dicía que o conflito interno, pois o fío da súa inclusión nas listas, está superado, e dicía que non vai ter, que non lle vai restar votos ao Partido Socialista. E niso non parece concordar con Pepe Blanco, o que non lle gustou que trascenderan, non, esas diferenzas. Non sei como vedes pois todo o corrido no PSDG coruñés. Comezo por Perozo e por Alfonso, porque con Luís xa falamos onte deste asunto. Alfonso, por exemplo, como ve todo o corrido? Resta votos ou se superan esas cousas? Sí, eu penso que a apreciación de José Blanco é moi atinada, non? Porque a verdad que airearon un partido na véspera dunhas eleccións non pode airear desa maneira as diferenzas, a división interna, non? Por unha banda, bueno, pois a min deu unha sensación de que ou moita xente lle quedou a sensación, digo moita xente pois que traballa nos medios que falo eu co tío, de que Camaño pois parece que estaba preparando xa o 22, en vez do 21 o 22 só, non? É dicir, posicionando xente e tal. E por outra banda, bueno, pois ao final, pois supoño que tampouco desde aquí, desde Santiago, pois Pachi tampouco sabría conducir o tema. Ao final o que quedou é unha imaxe un pouco de división interna. É certo que recuperou a Méndez Romeu e deu a sensación de que o secretario xeral pois impoñía un pouco o seu criterio, pero bueno, quedaron aí fora outra xente como Laje, etc. E estas cousas normalmente, bueno, pois sempre deixan algunha ferida, a pesar de que Laxe hoxe, por exemplo, no periódico LV de luns a venres, pois ven a decir que ele é socialista e seguirá o sendo, non? Que isto non lle vai afectar e tal. Pero bueno, estas cousas sempre afectan, sobre todo esa imaxe un pouco de división, non? Perozo, concordas con Alfonso? Non, vamos a ver, eu concordo en alguna cosa. Sí, se concordaras me extrañaría moito. Non, eu concordo en alguna cosa. Vamos a ver, el Partido Socialista é un partido no que existe unha democracia, vamos a chamar imperfecta, como son todas as democracias a la hora de facer as listas, de colocarla, de organizar o partido, non? Digo imperfecta porque, bueno, a militancia máis ou menos amosa unha serie de preferencias para encabezar unhas listas, para ir a unha lista determinada, e en definitiva logo, quen é o responsable, que en este caso o secretario xeral e además candidato, é o responsable de crear o equipo con el que vai traballar, pois ten, digamos, unas determinadas prerrogativas, e isto é normal, non sucede como en la democracia orgánica do Partido Popular, que se xuntan 5 señores, fan as listas e aquí paz e logo gloria. É dicir, é unha democracia, digamos, vamos chamarlle orgánica por chamarlle de alguna maneira. La democracia do PSOE, isto que sucedeu en esta ocasión é algo habitual cada vez que hai unha concurrencia a unhas eleccións, sexan municipais, sexan autonómicas ou sexan nacionais. É dicir, a militancia amosa unhas determinadas preferencias e o candidato, que ten que ter o seu equipo, decide, pois, que dentro desa organización non só se piensa, e é normal que así sexa, non solamente se piensa en que sucederá se ganamos, sino que tamén se piensa que sucederá se perdemos, pois é normal. Entonces, en ese habano de criterios, pois surden que dice, oye, si ganamos, de todos modos, pero é normal que se televise eso desa maneira, quero dicir, cando hai unhas listas, xeneranse unhas tensións lóxicas, quero dicir, no Partido Socialista, no Partido Popular, no BNG, en calquer formación, pero que se retransmita ese descontento, que infiltra esas noticias, es que é unha cuestión, que creo que é unha cuestión, que foi irradiado e televisado, prácticamente. Bueno, que é unha cuestión de transparencia, é dicir, aquí estamos estos señores, e eu che vou decir que, como dixo Las Estuñas, que él seguirá siendo socialista, e irá a votar la lista que seguramente é la que non vaya él, ¿entendes? E eso é realmente la verdadera militancia, e eso é realmente como debe funcionar un partido. No, se eu estou voto, se non estou, non voto, entende? E creo que eso debe funcionar así, e ademais funciona no senso de que, vamos ver, se ti fixeses un labor de oposición dentro do grupo ou non estiveches de acordo co teu xefe de filas
como sucedeu no Parlamento con determinadas persoeiros, con todos os respetos posibles, o normal é que para o próximo ese candidato non conte contigo. E iso creo que é absolutamente razonable. A ver, Luís. Sí, eu creo que todos os partidos son democráticos no seu funcionamento, teñen os estatutos, porque se non fosen democráticos non estarían aprobados como partidos políticos. Unos máis, outros menos. No, eu creo que, claro, eso todo depende desde a óptica donde o mires. Supoño que o da oposición, o que está frente a ti, sempre é menos coteo. Eso van a decir todos. Entón, no seu funcionamento, entonces, o mecanismo que teñen, a forma de elexir candidatos e órganos de goberno, pois son distintos en cada partido e para mí son igual de válidos nun que noutro caso, con primarias que sin primarias. E nese caso, os que, por exemplo, están sempre presumindo de primarias, casi nunca as fan. Eso sí que é unha contradición. Vamos a ver, porque non digo que non primaria, non digo que eso ven ocurrindo, os que están presumindo de que eles sempre fan primarias e que van a primarias, ao final casi nunca as fan. E cando as fan, ademais, a veces elixen o que non conviña. Hai casos ben claros, non? Pero se fan. Non, se fan, casi nunca se fan. E se buscan subterfuxos para non facelas e colocarte ti. Pero bueno, pero eso está así reglamentado tamén dentro do partido e é democrático, é igual de democrático facelas que non facelas. Por eso que eu creo que é unha discusión que non... Home, sorprende que unha persona que a coloca a organización provincial de número 2, despois a voten fora e metan outra. Pero tamén é democrático, porque é así a norma do partido, como se a cambia toda. Como se dice o secretario xeral, pois ningún cabeza de lista vai, e meto a quen me dá a min a gana, que eso é o que ocurre ao final, non? Eso é o que ocurre. Con matices, Luís, con matices. Entonces, para rematar, o que eu que creo é que a parte de facer o teu equipo que é razonable, tamén se terían que esforzar en levar os mellores. Eu creo que os partidos deberían levar os millores. E despois hai outra cuestión. As divisións páganse, e aquí hai unha división. E non é unha división ideolóxica no Partido Socialista que estamos. É unha loita por colocarse. Por estar. Por estar na lista e sair. Porque esta vez é máis importante que nunca. Porque dá a sensación de que hai que sair para despois. Dá a sensación, visto desde fora, que non confían en ganar non confían en gobernar. Entonces, que hai que colocarse... Eu diría todo o contrario, Rui. Creo que precisamente como hai moitas posibilidades de gobernar, hai moitas ganas de estar. No, pero é que se vas a gobernar, tes moitas posibilidades de estar. No. Ainda que non estés... vamos a ver, despois pode ser conselleiro, pode ser delegado... Pero esa é unha segunda parte. É dicir, estás en unha primeira parte e na primeira parte decir, vamos ver, cal é o proxecto que hai ahora mismo neste momento? O proxecto, normalmente, é o proxecto do secretario xeral, do candidato, é dicir, é de o círculo que lle estaba. No caso de Méndez Romeu, é unha persoa que está traballando no programa. A mí me parece máis, no caso de Méndez Romeu, me parece moi acertado que vaya. Claro, personalmente, no seu caso, parece moi acertado que vaya. É natural que así sexa. A mí en todo isto, lo único que sempre me parece moi breve, innecesario, é se está loitando por el posto 1, polo 2, polo 3, que máis dá? Si o importante é o cabeza de lista e o número hasta onde se pode chegar. Si se vai sacar hasta 7, que máis dá que vayas no 5, como que vayas no 2? Igual. Pero bueno, aí entra el vanitas vanitatis en todos os partidos, Todos os partidos, é dicir, eu quero ser o segundo, eu quero ser o terceiro, como si eso representara algo, e non representa absolutamente nada. Porque se ti eres o número 2 despois de Pachi ou despois de Feijóo, e Feijóo pasa a la oposición, dá igual. E se marcha tú xa non eres o número 2, sino pode ser calquera outro voceiro. Alfonso. Eu penso que os partidos, en xeral, aunque isto poda sonar, poda ser unha idea contraposta, os partidos son moi pouco democráticos. Ou é unha falacia da democracia interna dos partidos. É dicir, eu vouche poñer un exemplo. Mira, Partido Socialista gana Rubalcaba os partidarios de Chacón que perdeu por moi poucos votos, fagocitados. No Partido Popular, non no Partido Popular, Aznar elixe co dedo
a Rajoy, desapareceron rapidamente os outros que aspiraban, é dicir, Maior Oreja, non é que desapareceran, quedaron nun segundo plano e Rato incluso tuvo que marchar. Pero vamos a ver, é normal. Entonces, o que emigrar é mudar e tal. Por tanto, é unha falacia. No Bloque vimos o mismo caso, é dicir, no Bloque, pois os perdedores conduciu a unha escisión. É dicir, que ao final cumples aquilo... No Bloque fóronse eles. Bueno, pero fóronse porque non se sentiron, Alfonso, eu non vin. Vamos a ver, nunha empresa. Ni un solo partidario de Carme Chacón que marchara do partido. No, que marchara non, pero que foron relegados, sí. É dicir, é algo público, notorio, publicado recentemente por os medios de Madrid, entre eles o País. Bueno, o que iba a dicir, ao final cúmplese, é dicir, nunha empresa, unha persona que ten o 40% de votos, de participación, pois sigue tendo peso real nos partidos, non. No partido, como perdas con compañero que yo digan a Lajetuñas, quedas fagocitado. É dicir, Lajetuñas que se enfrontou primeiro a Fernández Moneda e despois a Cabaña. Por tanto, eso da democracia interna dos partidos, unha falacia. Ao final cúmplese aquilo que dicía de Israel, é dicir, os rivais séntanse en frente e ao lado séntanse os enemigos. E iso sigue ocurrindo hoxe. Eu entendo que haxa tensión polas listas. O que é difícil de entender é que se un partido ten xente que é dicir, o que dicía antes Luís, é dicir, se hai xente valiosa, é dicir, que quede relegada porque vaya con este ou co outro. Depende, Alfonso, do que entendamos por valioso. Vamos a ver, ti podes ser unha persona moi valiosa, pero se ti non estás de acordo coa línea que leva o candidato, por moi valioso que sexa, ti non podes estar no equipo. Non podes estar no equipo. É cuestión de línea do candidato, é cuestión de fidelidades persoais. É de posicionamentos ao 22 só. Non vexo ninguna diferencia ideolóxica de uns a outros, eu polo menos non a detecto. Hubo diferencias ao longo desta legislatura, hubo diferencia entre un grupo e o grupo, digamos, mayoritario do Parlamento. O normal é que se ese grupo mayoritario vai ser o que vai seguir. Unas veces pactaban con los de Abel Caballero, outras al contrario, depende como interesase. Pues seguramente lo que interesa agora mesmo é que no próximo Parlamento non haxa que negociar con ninguén e o grupo que vai estar rexindo o Parlamento, que vai estar o bien no goberno ou ben na oposición, se xa un grupo homoxéneo en cuanto a criterios, conceptos, objetivos, e é así. Abel Caballero e os muchachos teñen ali un seu grupiño e cando les interese estarán e los outros. Vamos a ver, pero eso tamén sucede, ti colles, e los chicos de Baltar tienen su grupiño, los chicos de Barreiro tienen su grupiño, pero eso es así. Ahora, los que están de acuerdo en una determinada línea. Entiende? Eu non vin que a xente de Baltar, por exemplo, fixera ninguna algarada dentro do Parlamento, non estando de acordo en moitas das actuacións que estaba facendo o goberno. Eu solamente redundar un pouco no de antes, é dicir, calquera persoa que se presente a unhas primarias ou calquer cousa que se lle pareza, é dicir, si sale derrotado, ten moi poucas esperanzas, é dicir, a súa trayectoria política, digamos que se ve mermada considerablemente e ten moi poucas posibilidades de remontar. Hombre, normal non, porque si se dice, bueno, isto é un exercicio democrático, é bon, reforza o partido, iso son frases que quedan moi ben, pero o electorado do PSOE, o electorado do PP, o electorado do BNG... Unha persoa que fracasou, por decirlo de algún xeito, al presentarse a candidato al Parlamento de Galicia, al gobierno de Galicia, fue Abel Caballero. Quedó excluido e tal. Abel Caballero recuperó e remontó y es alcalde de Vigo socialista. Es decir, no me digas que eso no significa... Era una persona que fracasó en una determinada función, non era... Su fracaso non era... Tiveron que pasar moitos anos, e tiveron que dar unhas circunstancias que favoreceron... Se dieron as circunstancias que se dieron. Él siguió militando, Por falar non só do PSDG, porque pasa o tempo, quería falar tamén do BNG, tamén coñecemos xa as súas listas, aí tamén veteranos parlamentarios que non estarán na Cámara, Suárez Canal, Bieito Lobeira, temos a Imerich de número 1 por Pontevedra, temos a Monse Prado de número 3, quería pedirvos opinión, que vos parece nese caso? A mí pareceme, no caso do BNG, me parece bastante lóxico e razonable o que acaban de facer coas listas. Carlos Aymerich, o ir Jorquera pola Coruña, el pois vai pola zona de Vigo, Pontevedra, el naceu ali, non é que tuvese ali a súa actividade, nin a súa residencia últimamente,
Tamén Ana Pontón cambia, non? Lugo por A Coruña. No, Ana Pontón xa non iba por Lugo. Dice, non estuvo por Lugo nas anteriores. Ele é de Lugo, falouse de ir por Lugo, pero ela prefería ir pola Coruña, ela está máis en Santiago. É de Sarria, pero... Sí, ela está máis en Santiago. Suárez Canal, eu creo, polo que dixo, eu creo que acerto, porque que se quixo ir el, porque en Ourense si o querían. Despois... Bieito Lobeira. Bieito Lobeira si é un pouco que máis... Pero xa nas anteriores eu recordo que xa tuvo dificultad para colocarse nun puesto de saída. Tuvo que pelear para tamén... O mellor é que formalmente é demasiado radical, pero eso é unha opinión persoal. Sí, pero bueno, aí están as tensiones, pero aquí vemos unha cosa no bloque. Eu non vi que foran nomeados polas asambleas, ni foron, non sei como funcionou o tema en esta ocasión, pero parece ser que as listas están facéndose dende arriba, pum, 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 pum. O sea, dedocracia pura. A verdade que non o sei. A mí eu creo que exactamente igual que no PP, dedocracia pura. Cada partido ten o seu sistema de elección e outros partidos pois fan... Sí, por eso te digo, hai partidos como Partido Socialista que son partidos participativos, y partidos como el Partido Popular, que participación nula. Es decir, se reúnen en Montepío o señor presidente actual, candidato, el secretario de organización e 4 señores máis, e se fan as listas. Dicen, 2 teus, 2 meus, 3 teus, 3 meus. Punto. Hai un comité electoral que está así establecido no partido, que é o que elixas, que o que elixas os candidatos. Cando decimos, se retransmiten as tensións dentro do Partido Socialista. É que o Partido Socialista é un partido aberto, transparente y que está dando la cara a la rúa, mientras que los otros son partidos que te presentan y dicen, mire usted quién son estos señores. No, mire, estos señores son los que yo neste caso non sei se sería demasiado transparente, pero bueno, independentemente de eso, a min do bloque o que me parece que a Imerich pareceme ben que se recupere unha persoa que eu considero que é moi válida e que como parlamentario e que estaba, bueno, pues sonaba antes como unha alternativa seria para liderar o partido. Por tanto, neste caso non hai aí un... Ele enfrentouse a Jorquera. Neste caso, sí, pero bueno, dentro dos demais Galiza que abandonaron moitos deles, el quedouse, acatou a disciplina, renunciou a ser o voceiro e posiblemente, bueno, pues desde o BNG viron que era unha persoa que era moi aproveitable e eu eso sí, respecto ao que preguntaba Susana das renovacións e tal, eu penso que eso forma parte da vida, da política da vida, é dicir, que haya unha renovación e que caras novas. Foi pragmático. Pois posiblemente foi pragmático, máis pragmático que outra xente de máis Galiza que agora mismo non sabe moi ben onde ubicarse e que todavía están debatindo quen vai ser o candidato, quen non vai ser. Eu, como aí desde o principio non entendín a postura de que vou a unha asamblea e se perdo me vou, eso non entendo. Vas a unha asamblea e se gano me quedo e se perdo me vou. Eu creo que eso non é moi razonable. Pois os que perderon e marcharon sí que van ter primarias. Hai primarias este sábado en Santiago. Compromiso por Galicia, non? Veremos que pasa. Bueno, temos que falar tamén da diada que avanza o tempo de Artur Mas, presidente da Generalitat, un dos protagonistas da xornada que dicía, logo desa marcha multitudinaria de onte, que se comprometía a construir estruturas de Estado para Cataluña. E di que é difícil, pero que se pode facer. Eu non sei como vedes vos este debate, estas advertencias, ou máis cartos ou tiro por aquí. Bueno, eu creo que hai unha cosa moi importante. Primeiro, creo que chegamos a un momento no que hai que pensar na nova organización autonómica, non como piensa o Partido Popular, que traballa de cara a facer desaparecer as autonomías. Eu creo que había que dar o paso que non se deu no seu día, na hora de facer la Constitución, e habría que empezar por un federalismo económico, para empezar por aí, o sea, un federalismo financiero, e a partir de aí ir construindo realmente el federalismo que vamos a necesitar. Es decir, lo que non podemos es, a estas alturas do século XXI, volver aos anos 20 e aos anos 30 da historia deste país, con renovado conflicto catalán, renovado conflicto vasco e renovado centralismo del resto do Estado. Eu creo que hai que sentarse seriamente, deixarse de improvisar, de follóns, como pasou con el estatuto catalán. Creo que en España temos claro a posibilidade de que podemos ser un Estado federal, con todas as leyes e con todas as estructuras de Estado federal, con una monarquía parlamentaria, si la queremos, y si no, que se vayan a hacer negocios a otro sitio, pero podemos ter unha organización federal real. Lo que non pode ser é que de pronto el Partido Popular, que tiene mayoría absoluta,
confunda la mayoría absoluta con el absolutismo. Y entón, converta la mayoría absoluta en absolutismo e lle diga ás comunidades, oiga, que se te sales de aquí, te castigo, te poño orellas de burro e te pos de rodilla. No, que te doy ou non te doy en función de non sei cuánto. No, eu creo que isto hai que artellarlo de unha vez por todas, hai que artellar, empezar por un federalismo económico, igualitario, na medida do posible, e lo que non pode ser, igual que estamos sucedendo con Europa, que temos unha Europa de ricos e unha Europa de pobres, hasta el momento en que se cansaron os alemanes de facer o que facían, non podemos ter unha España 30 anos despois de crear a autonomía, las autonomías, unha España de autonomías ricas e unha España de autonomías pobres. Pero acabamos de reformar todos os estatutos da autonomía. Pero seguimos incidindo no mesmo, sí, Luís. Pero si hai 2 anos se aprobou a reforma do Estatuto catalán, do andaluz, do valenciano... O catalán levado ao Tribunal Constitucional. E foi a Constitución, e o Tribunal Constitucional dictaminou. E todo dentro da normalidade e da legalidade, que é a Constitución que temos e son as leis, bueno, as pues que se están aplicando. Tenemos que cambiar la Constitución, tenemos que cambiar o sistema. Bueno, es decir, pues, lo que non podemos es volver al conflicto entonces a falar de cambiar o sistema e de cambiar a Constitución. Claro, pues habrá que cambiarla. Pues a ver, habrá que cambiarla, o seguiremos ou non habrá que cambiarla se non quera a maioría dos españois. Pues entonces tenemos que decir a los catalanes, vayan ustedes con Dios. A soberanía, según as leis actuais, están no pobo español. Pois, para cambiar eso... E no pobo catalán? Non, o pobo catalán non ten soberanía. A soberanía no, pero teñen unha voz e un voto. Que sí, que hai que telo en conta, e a manifestación de onte foi moi importante, e hai que escoitar... Foi unha manifestación oportunista, ou oportuna, dada las circunstancias de lo que vai negociar máis mañana con Rajoy, que non ten ni zorra idea de lo que pode facer. Eu creo que aí máis se meteu nun lío que vai ter difícil salir, non? Porque a manifestación... Aquí hai unha cosa... Espera, que remata Luís ou Alfonso, porque temos... Iba pedindo unha cousa e os manifestantes pediron outra. Non sei que lle vai a plantear, non sei que lle vai a plantear a Rajoy. Pode seguir da man, tamén se lle pode ir a Rajoy da man, quer dizer que isto tampouco é unha algarabía, porque son entre 600.000 e 1,5 millón. En calquer caso, eu penso que o debate non é tanto se os catalanes queren ser independientes, eu penso que isto é unha demostración de forza, pero é tamén unha medida, precisamente por ser unha demostración de forza, é unha medida de presión para lograr un concerto similar ao vasco, é dicir, para algunha maneira, bueno, pois, o problema pode estar, de alguma maneira, bueno, pois, presionar o goberno, non? Chega nun momento inoportuno, porque, obviamente, pois, todos estamos preocupados por decir, xa o país ten unhas preocupacións que todos coñecemos e este tema máis para neste momento tan complicado para o goberno, a verdade que non sei como se sustentará. Para o conxunto do país, non? Cuidado que hai unha cuestión. O puyolismo desapareceu. Xa o puyolismo, que era o puyolismo, digamos, pragmático e de ayuda ao Estado, eso desapareceu. Hoxe, os núcleos máis duros de Convergencia e Unión, que son xente nova, que son xente que nós, como nós, non participaron da transición, que temos unha visión de que, bueno, de que saímos de onde saímos e queremos chegar a onde queremos chegar, eles queren unos camiños novos. Queren unos novos camiños e isto vamos a empezar a ver. E logo, pues, bueno, pues están las circunstancias históricas de que, de pronto, quien está gobernando é a dereita que non cree no goberno federal, que non cree no Estado federal, perdón. Que non existe en España Estado federal. Pero non cree na posibilidade de siquiera de crearlo, Luís. Porque aunque non exista, podes creer. O Partido Socialista aceptou este Estado prefederal, pero o Partido Socialista é un partido federalista e non tenía ningún inconveniente en que España fuera un Estado federal. Por que non o planteou cando tuvo ocasión, que gobernou 30 anos? Luís, porque hai un proceso histérico en todo, porque en a Constitución naceron as autonomías precisamente para isto, porque non hubo naquel momento valor por parte de ninguén, de decir, España es un Estado federal, solucionamos o problema catalán, solucionamos el problema vasco e creamos 3 o 4 estados, unha Castilla grande, nos volvemos medievales. E entón, a partir dese momento, creamos esta... Si en aquel momento se crea esa federación de estados federales dentro do Estado español, hoxe non teríamos este conflicto. Este es un conflicto que chega por un agotamiento de esperanzas a las que non alcanzamos. Así de simple. E en un momento no que Cataluña foi solidaria... que iba a pasar o que non sabemos si iba a pasar... Bien, pues ahora, pero joder, lo que non podemos estar son, perdón por la palabrota, lo que non podemos es estar 30 anos mareando la perdiz. Algún día tiña que explotar. E isto,
o viñamos vindo, tal. Eu teño escrito sobre isto nos periódicos, e aí está, hai 4, 5, 3 anos e 2 anos. Teño escrito sobre esta necesidade de que hai que afondar na reforma da Constitución para ir ou bien al federalismo absoluto ou, de alguna maneira, darlle unha alternativa ás comunidades que funcionan de outra maneira. A Sí, ver, no, eu Alfonso, só quería puntualizar. Luís, unha última cuestión. Sí, eu simplemente eu creo que aí está un pouco a clave, é dicir, esta desafección que hai de Cataluña hacia España ven un pouco porque eles consideran que a situación que están vivindo, en parte é culpa de que no pasado pois eles foron moi solidarios cas demais comunidades. Por tanto, hai que ter, eu penso que hai que ter cuidado e que máis tratou de instrumentalizar esta manifestación, bueno, desde os distintos medios catalanes se fixe unha chamada para que fora multitudinaria como así foi, non sei se foron 1,5 millón ou 600.000, porque as cifras bailan, pero en calquer caso moita xente, e eu penso que é para teren un pouco en conta. O tema é se lle pode ir das mans. Luís. Sí, eu non sei se o Estado Federal é o que nos convén ou non, habría que probalo, e ademais bastante falar así teóricamente, pois é fácil, non? É fácil, pero para cambiar unha cousa destas necesitas primeiro cambiar a Constitución. Eso é un proceso largo, complicado. Vamos a ter que cambiar para que goberne la nieta, si es que chega. No, sí, pues probablemente haxa que cambiala, pero non sei se por aí querrán todo o conxunto. Luis, si la cambiamos se fai pouco entre Rajoy e Zapatero nunha Cambiouse nunha cuestión menor que non, quero dicir, chamamos de menor que non se necesitaba outros mecanismos como convocar un referéndum e estas cuestións, non? Para isto xa son palabras maiores, e non sei se... Eu teño a sensación de que aí se lle foi das mans a Mas, e agora, pois, non, que terá el que facer unha proposta, supoño, porque agora irlle copar o do pacto fiscal, eu creo que está superado. Eu creo que esta manifestación superou o do pacto fiscal. Agora xa non creo que lle vai a propoñer o pacto fiscal. Eu, son Rajoy, lle diría, oiga, fáleme do outro, pois, a ver, como queren a independencia. No, o pacto fiscal vai ser o que sorprendás, e o federalismo fiscal... Hai moita xente que non se manifestou que non quera independencia, e ao mellor hai xente que se manifestou que non quera independencia, pero que quere un mellor trato para Cataluña por parte do Estado, do goberno e do Estado. Por tanto, probablemente o trato para Cataluña non se pode cuantificar. Fose mellor que para outras comunidades autónomas. Bueno, pero sempre que hai unha manifestación, normalmente non responde totalmente ao sentir xeral. É dicir, porque donde hai 600.000 que se manifestan, hai outros moitos que se quedaron na casa. A sensación que se desprendeu é que era eso, pola independencia. Bueno, temos 2 minutos, pídovos nada, unha reflexión en 20 segundos sobre as palabras do ministro Luís de Guindos. Se a cousa non mellora, será imposible manter as prestacións sociais. A ver que vos suxire, pero... sen tempo. Pues nada, que Rajoy está como siempre nas berzas, porque outro día dixo que non iba a tocar las pensións, non iba a tocar, e espérate o día 22, veremos como se tocan las pensións. Aparte, xa vixo, en los países, en los periódicos extranxeiros din unha cosa e en España din outra. Coincidindo bastante con Perozo neste tema, no mes pasado un diario económico sacaba un informe segundo o cal a ratio que hai aquí de traballadores pensionistas en España é de 2,4, cando o ideal é que sea de 2,5 para arriba. En Galicia estamos con 1 e pico, e hai unha provincia única de España, Ourense, onde xa hai maior o número de pensionistas co de traballadores. Que alguén me explique si as pensións, que alguén me explique si se pode garantizar o futuro totalmente das pensións. Luís. Sí, no, o que dice Guindos é unha cousa do máis natural, que pode pensar calquer persoa. Se non tes recursos para poder facer frente, e se non hai actividade económica suficiente, pois vai... As políticas económicas que se veñen facendo nos últimos 5 anos son para meterlos a todos en la cárcel. Sí, son probablemente... Un presidente de goberno que dice que non pode executar o seu programa porque la realidade non o deixa, oigan, ustedes, é que su programa lo que tiene que cambiar é la realidade, non la realidade que cambie su programa. ¿Entiende? E o que nos está dicindo del señor de Guindo es que él non é capaz de cambiar la realidade. Pois colle, abandona la carteira, vete a outra cousa e que entre alguén que sexa capaz de cambiar la realidade. Porque se la realidade vai cambiar realmente o que realmente ten que facer o gobernante, señores, en que manos estamos?
O que está claro é que a herencia que tuvo foi nefasta, pero tamén é certo que Rajoy non foi capaz ata o momento de reconducir a situación. Aquí pasó una cosa Sí, muy que no teño tempo, non teño tempo. pasó una cosa muy importante, y es que se demostrou por primeira vez na historia, se demostrou que a dereita non é capaz de controlar a economía. Que en 8 meses non foi capaz de contrarrestar o que se fixo en 5 anos. Eso é evidente. Que mau a cortar o debate agora, pero non teño máis tempo. Unha última, preguntarlle a Luís como ven o xornal de mañá, o Correo Gallego, que temos xa... Bueno, pois da parte dos temas que tratamos aquí, pois eu vou ler un pouco o titular do editorial que fala do comezo do curso, que era unha das cuestións tamén do día, hoxe comezaba o curso, e o titular do editorial del Correo Gallego de mañá é que las aulas non deben ser arma arrojadiza. Eu creo que ese é un pouco o resumen de toda esta cuestión do inicio do curso, donde creo que, por certo, comezou con protestas, que houve protestas, pero cunha certa tranquilidade, no que é no comezo das clases. Non? Bueno, pois será un dos temas, un dos que nos quedou pendentes, pero xa non houve máis tempo. Mañá máis, de novo, Artur Mas, seguramente tamén algo, pois por suposto, da precampaña galega. Moitísimas grazas, Perozo, Alfonso, Luís, grazas aos tres, grazas a todos por acompañarnos un día máis no Faladoiro. Ata mañá, mesma hora, mesmo sitio.